Os bailes eran moi bonitos. O que pasa é que non te podías arrimar. Había aquí a cierta distancia. E bailábamos moito nas festas, na festa da patrona, naquela, na outra, pero separados. Moito de distancia. Pero bailábamos moi ben, moi ben, moi ben. Estupendamente. E despois a roupa, non che quero contar a cual máis. Íbamos elegantes, elegantes, pero moi guapas. Bueno, casi coa cara lavada, pero había mozas moi guapas do meu tempo. Unha pandilla de Besa, de San Miguel, de todos os sitios por aí, que bueno. Chegaban as de Besa, non se quero contar eso, que é unha aldea. En Ribadeo tamén había. Despois estaban estes pueblos, San Cosme, que non tiñan tanta cousa. Podía haber unha ou dúas. Podía, que te direi eu? Sí, unha ou dúas ou tres. Pero a de Besa era un pueblo de moitas mozas guapas.